Peck, a pulga viaxeira, en Londres. Reino Unido. Peck chega voando nunha pomba a Trafalgar Square. Un can, Jackie, vai correndo detrás das pombas. O can é de 2 turistas. Peck sobe enriba de Jackie. Ven aquí, Jackie. Vamos coller o bus cara a Buckingham Palace. Guai, vou visitar Londres. Está prohibido subir con cans. Pois imos coller un taxi. Chegan a Buckingham Palace. Jackie corre cara aos gardas e salta onde eles. Pero Peck ve un xogador de fútbol e salta enriba del. Oh, ese garda ten un bo sombreiro. Peck pasa por un estadio onde ve a moita xente e decide entrar. Dase de conta de que están a celebrar os Xogos Olímpicos. Tanta xente, e son de países diferentes. Peck dalle boa sorte ao atleta que o leva. Londres é unha cidade preciosa. A próxima vez verei novos lugares nesta maravillosa cidade.